Málaga, onde se está a producir esa lectura dos nominados. E nos continuamos e imos a situarnos nese punto da P53, donde imagínense o susto para todos os veciños que viven aí e que, bueno, pois esta mesma semana, que fai 3 días, amanecían pois con ese río de lama diante das súas casas. E o peor é que sucede pois no inverno. Cada vez que chove, apuntan a un problema coa canalización da auga que saben de lonxe dende o ano 2003 e que segue sen solucionarse, Diego. Efectivamente, Rocío, compañeiros, estades a ver unha das zonas máis afectadas por este desprendemento. Eu penso que as imaxes falan por si soas. Estamos aquí con varios veciños da zona de Orazo que tiveron a ben estar con nós e, en primeiro lugar, cunha das persoas máis afectadas que é María Dolores. Que tal? Moi bons días. Bos días. María Dolores, menudo susto outro día pola noite, non? Sobre a mañán, cando me levantei e vin isto, menuda, que susto. Contanos un pouco, que foi o que pasou? Pois pasou que baixou agua, fixo unha bolsa de agua aí arriba no monte e baixou o monte todo en plancha, con árboles, carballos, castiñeiros, gordos e todo. Resulta que baixou por aquí, por esta pista abaixo, entrou por 2 portales, non dábamos salido da casa, co barro que había, e foi por outra pista alá abaixo hasta abaixo o río. É que estragou árbores, estragou hortas, estradas. Na huerta que teño para botar legumbres, menos mal que agora mesmo non había. Fincas, xa vedes, fincas de pasto dos animales están todas regadas, e todo eso foi o que pasou. E ti mesmo estiveches ata sen poder sair da casa, non? Nada, non podía salir nin co coche nin a pé. Había que dar a volta por alá por atrás, porque os portales tiñan como medio metro de barro. Isto xa non é a primeira vez que pasa, pero sí que nos comentabas que nunca antes fora tan forte, non? Vamos a ver, antes non foi tanto barrizal, foi máis agua que desfixo a pista, baixou en plancha unha pista aí que ven hacia o servicio dos montes e dos prados, e si non é a primeira vez que pasa desastres pola agua. Moitísimas grazas, María Dolores, compañeros. Estamos tamén con Miguel, que é outro veciño de aquí de Orazo, que claro, hai que facerse un pouco tamén a unha idea da forza que levaba esta auga para levar consigo pois árbores como os que estamos a ver, non? Claro, desde logo. É incalculable decir canta auga podía estar embolsada no terreno para facer este derrumbe que fixo. E claro, unha sorte tamén inmensa que fora, pois, a hora que foi, contra as 6 da mañá aproximadamente, que non collera ninguén pola zona, porque tivo que baixar, pois, con moitísima forza, con moitísimos cascallos tamén, non? Exactamente, bueno, arrastrou árboles, terra, pedras, e todo veu parar aquí adiante da casa de María Dolores. E aquí está tamén a veciña Mari Carmen, que tamén foi a primeira que se topou co barro e coas pedras na carretera, cando veu aquí para a casa que onde teñen unha vaca para atendela. Pois precisamente con ela imos falar con Mari Carmen, que apuntaba a causa desto a un problema de mantemento, non? Sí, eu penso que basicamente foi un problema de mantemento, porque a maleza e a mellor algún árbol que caeu desviou o cauce que está por aí, porque a auga está sin canalizar desde onde sale no tubo hasta aquí, a este camiño que lle fixeron aí a canaleta que se pode ver. Entonces, supuestamente, que non o sei, nin son técnico, pero debeuse facer unha balsa por aí, baixou por aí debeu facer outra balsa, e eso foi a raíz de isto. Eu pola mañán, cando iba a traballar, antes voulle dar de comer a unhas galiñas que temos ali na outra casa, e cando pasei, o primeiro que vin foi esta finca, que estaba así, chea de terra. Eu pensei, nada, que como se unha pala pasara, e non me daba conta, tuve que frenar, porque estaba a carretera con pedras, porque ali tirou un valo, e baixou todo, as pedras vense por aí, grandes, e chegan alá abaixo. E, bueno, que primeiro que fixen pararme, mirar a ver que pasaban. Eu non vía isto, claro, aquí non vin. Chamei a veciña ainda estaba na cama, e dixen, mira, non sei que pasou,
que aquí tal, ela, claro, quedou extrañada, eu despois fume e non eso porque tiña que traballar, que xa era hora, xa perdera media hora. Pero eu penso basicamente que é unha falta de mantemento porque aí hai un tubo de como de 3 metros que baixa a auga e ali ten unha canaleta, pero despois desde ali hasta aquí, hasta o cauce do río, hasta aí, máis ou menos, ven polo monte. E claro, ten normalmente fixe un sitio para baixar, pero houve un temporal moi grande e supoño que os árboles que algún caíra, que non sei que pasou, debeu desviar o cauce e formar eso. Perfecto, pois moitísimas grazas por informarnos tan ben do que pasou aquí outro día, de cales puideron ser as causas. Compañeiros, este un pouco o sentir da veciñanza de aquí de Orazo. Agardamos que non se volva a dar unha situación así porque é canto menos perigoso. Claro, pero digo, polo que relatan moi ben, como ben dice, eses veciños, é que para que non se volva a dar esa situación hai que coller, non? Hai que pôr unha solución, é dicir, apuntan aí un problema de mantemento, a unha mala canalización. Carla? Sí, a ver, apuntan, eu creo que habría que efectivamente os servizos técnicos tanto do Concello como da propia autoestrada, porque estamos falando de desprendementos da autoestrada, non sei ata que punto pois pode estar a orixe do problema aí, non? Ás veces os homes facemos cousas que teñen consecuencias na natureza, non? Temos o caso da Dana de Valencia aí moi pretiño, non? Isto, a ver, sin querer comparar, pero claro, evidentemente non sabemos ata que punto a intervención do home nunha estrada ou nun camiño pode ter unhas consecuencias despois, claro, pero porque non é a primeira vez. Que logo repasaremos máis puntos de estradas galegas onde sucede algo semellante, Luís, é dicir, que deseñen unha autoestrada e non un sistema de canalización que impida que cada vez que chova, pois que baixe, non, esa riada de barro arrastrando pedras, ramas, de todo, non? Efectivamente, aquí, dende logo, hai unha responsabilidade, hai que establecer a relación causa-efecto, pero hai unha responsabilidade. Entón, a responsabilidade é do contratista, e o contratista, pois, evidentemente, tamén ten un seguro que, ao final, a RC, pois virá por aí. Pero, indudablemente, ten que responder a alguén por este tipo de... Imaginade, estamos vendo en directo a imaxe, Ima, de levantarte pola mañá e ver esa talude de barro diante das portas da tua casa, non? Que eu entendo que ten que haber un responsable que se fará cargo dos desperfectos e demais, pero máis aló diso estamos falando de xente que xa non lle pasa por primeira vez, que ti de repente cando te ergues pola mañá e non és capaz nin de abrir a porta da tua casa, imaginado o susto destas persoas, que son persoas, bueno, a meirande parte, pois persoas maiores, que se levantan pola mañá e que non poden sair das súas casas. Creo que evidentemente, aquí, como decías ti, Rocío, hai que meter man, hai que buscar a solución, máis que buscar quen é o responsable a hora de despois os desperfectos e demais, non, eu creo que hai que buscar unha solución para que cando chova, que aquí evidentemente non son poucas veces, non lles volva a pasar. Claro, porque estamos falando de danos aos veciños nas casas, pero é que esas riadas que